Bueno, eu creo que os tratados de libre comercio, tanto o tratado con Estados Unidos, da Unión Europea con Estados Unidos, como o tratado con Canadá, afectan moi negativamente a toda a sociedade, non? Tanto desde a perspectiva da alimentación e desde a perspectiva da agricultura. Por exemplo, agora mesmo unha cousa que non se está poñendo moito encima da mesa é que a Unión Europea está traballando para ratificar o acordo entre a Unión Europea e Canadá. Se o TTIP está en fase de negociación, o acordo Canadá está negociado e estáse na fase de ratificación. E xa hai realidades, non? Por exemplo, a nivel de agricultura xa se sabe que está acordado no momento en que entra en vigor a entrada anual de carne de vacuno equivalente ao 0,6% da produción e do consumo da Unión Europea. Eso para Galicia é tremendamente nefasto. Vai afectar as pequenas explotacións, as pequenas e medianas explotacións e no noso país non podemos esquecer que as zonas de montaña e as áreas máis deprimidas do medio rural viven fundamentalmente da economía da carne. En segundo lugar, outro tema que nos preocupa tremendamente é a cuestión das denominacións de orixe. Este tratado da Unión Europea-Canadá, conocido como CETA, protexe 145 denominacións de orixe da Unión Europea, ninguna galega. Non hai absolutamente ninguna denominación de orixe galega que quede protegida nas negociacións deste tratado. Eso por un lado. Por outro lado, hai outro aspecto tremendamente negativo que é o que impedirá que, por exemplo, os concellos no que é a compra pública podan priorizar a compra local para beneficiar o desenvolvemento da economía, para apoiar a pequena e mediana agricultura. Eso quedaría totalmente prohibido, non? No Tratado de Canadá. Outro aspecto a resaltar do Tratado de Canadá, e digo, estou falando do que está negociado porque isto está nas negociacións do TTIP tamén, non? Outro aspecto a resaltar, como digo, do Tratado de Canadá sería que calquera empresa multinacional en base á cláusula de protección das inversións podería denunciar a un Estado cando entendera que calquera lei que ese Estado promova para defender ou para favorecer ou para salvaguardar os dereitos da ciudadanía ou os dereitos do medio ambiente podría ser demandada. E vou poñer un exemplo práctico de Galiza, Corcoesto. Todos e todas sabedes que houve unha loita moi importante contra unha mineira canadiense que pretendía pois explotar unha mina de ouro en Corcoesto. Bueno, pois co tratado, Canadá podería demandar ao Estado español e a sociedade galega podería ser condenada nunhos tribunales de arbitraxe feitos á medida dos intereses das multinacionais a pagar o que a empresa entenda que perde por non poder seguir adiante con ese proxecto. Entón, estamos ante aspectos moi preocupantes no sentido de que, por primeira vez, estes tratados que se chaman de Estados Unidos e de Canadá, estamos ante, por primeira vez, os intereses das multinacionales, das compañías transnacionales, van estar moito máis protexidos e van ter privilexios sobre a pequena e mediana industria local. Non, entón, eu creo que son cuestións que non se poden consentir. Logo, na cuestión dos dereitos dos traballadores e traballadoras, evidentemente, unha das características deste tratado é equilibrar, é dicir, é armonizar a legislación, tender a unificar ou a ter a mesma legislación dun lado e do outro. E evidentemente a perspectiva é rebaixar os dereitos laborales que existen agora mesmo na Unión Europea para equiparalos aos dereitos laborales que son menores tanto en Canadá como nos propios Estados Unidos.